A circunvalación que uniría Portosín coa ponte sobre a ría terá que agardar. É un dos proxectos que máis financiamento precisa, por iso dende o Concello de Porto do Son irán lentos pero seguros e centrados por agora noutras actuacións que merecen máis atención. A circunvalación é un proxecto de moitos millóns de euros, estaba presupostado en 27-30 millóns de euros. O que vamos a facer é intentar, xa o dixen varias veces, poñer entre Porto do Son e na entrada da autovía, da ponte sobre a ría, pois o mellor poñer 3 ou 4 vai ser difícil, pero polo menos 3, para poder, de vehículos lentos, non? Para que podan adiantar os coches. Non é que descartemos a variante de Portosín, pero, bueno, sí que é un proxecto de moita inversión e, bueno, iso vamos a levar máis despeciño. Mentres, o Concello traballa noutras alternativas para aliviar o tráfico, sobre todo nos meses de verán. Como que sacamos a marquesina dali onde está a farmacia e onde está a oficina da banca e algo facilitou, pero, bueno, cando hai pois as horas punta, que son, por exemplo, cando as 9 da noite, que a xente sale toda das playas, pois aí faise algún atasco. Pero, bueno, son 2 meses ao ano, entón, ao mellor, tamén hai que saber priorizar as cousas, non? Con varios carrís lentos que faciliten o tráfico na zona. Que tampouco non son tantos kilómetros, porque o problema está entre Portosín e a rotonda da entrada da autovía, non? Da ponte sobre a ría. Bueno, vamos a ir pouco a pouco.